ao poñer o nome aquí e posteriormente porque recuperaron a ponte, que non sea unha ponte parece que tal románica a que ali houve. Pero en todo caso recordade que aquí estamos e que esta é a nosa casa. Quero presentaros brevemente, ainda que non necesita moita presentación, a Marta Souto, que é unha persoa moi vinculada ao Valmiñor, moi vinculada especialmente a Gondomar. Ao Valmiñor porque xa hai moitos anos, eu é un libriño que teño, hai por aí varios exemplares. Supoño que hoxe non se podrá conseguir, porque isto editou a Cámara de Comercio hai xa moitísimos anos, no cal Marta, xunto co seu irmán, que tamén estuvo nas xornadas, Xosé Manuel Souto, publicaron un libriño que se chama O Valmiñor entre as transformacións rurais e as innovacións urbanas. Por certo, que, ainda que sea marchando un pouco da cousa, os días 6, 7 e 8 de setembro, neste mismo local, haberá un curso da Universidade Internacional de Cerallo que organiza o Instituto de Estudios Miñoranos, que justamente vai nesta dirección, en la que lle puxemos un título así máis, digamos, estrambótico, que se vai a chamar Do Badal ao Clic, transformacións no mundo rural galego. Así que Marta ten unha ampla relación co Valmiñor, pero sobre todo ten unha ampla relación con Gondomar, fundamentalmente por dous motivos, porque por motivos familiares, porque a súa familia paterna é de Gondomar, pero sobre todo porque ten que vir cada certo tempo a tomar a súa dose de copena, e ten que aproveitar para mercar algúns pasteliños e algunhas trenzas na copena, porque senón dalle un pouco de xullo, e esa é a razón que os que non sodes de Gondomar tamén podes conocer esa faceta de Gondomar que é a pastelería. Ademais, Marta ten moito que ver con que esta casa que hoxe vos acolle este como este. Tanto ela como a persoa que falou antes, porque foi justamente cando Marta Souto era, creo que era un momento en que era delegada provincial de Cultura, e Luís Bará, director xeral de Cultura, de Innovación Cultural, chamamos algo así, de difusión de innovación cultural, pois canto a través dun convenio co Concello de Gondomar se pudo reformar este local e hoxe poder utilizalo como estamos utilizando. Xa o adiantei, foi directora delegada provincial de Cultura e posteriormente directora xeral de Deportes da Consellería de Cultura do goberno anterior. Traballa no Concello de Vigo, no Servicio de Normalización Lingüística, fixo filoloxía e dende ao seu departamento de normalización lingüística ten desenvolvido múltiples actividades a prol da normalización lingüística, entre elas este proxecto que é o que hoxe vos vai a presentar, meu, coñecéndonos, descubríndonos. Así que nada máis, gracias Marta, e xa con vos Marta da Souto. Moi ben, moitas gracias Carlos. E bueno, que mellor que non siga dicindo, pois non veño por aquí os escoitas e ainda nos van a coller e dicir que a ver esa prevaricación que temos, non? Dende logo era unha alegría, efectivamente, estarmos aquí e estar representando o Concello de Vigo, o Servicio de Normalización Lingüística, sobre todo nese momento no que nace meu, coñecéndonos, descubríndonos, que é o ano 2009, cando pois conseguimos que dende o impulso de normalización, pero coa colaboración, como veredes, con distintas concellarías de departamentos, e non só coa propia administración, sino con entidades veciñais, comunidades de montes, pois podemos levar a cabo este programa, este proxecto, que agora, pois non sabemos se como non vai ser de barallas, de cartas para repartir polas tabernas, nin como vai ser de cociña galega, léase paella, pois vai seguir andando no Concello de Vigo.
que teño que dicir eso, se non morría. Ben, esta charla vai ter unha mínima introducción onde toponimia, lingua, legislación e, sobre todo, enmarcar o Servizo de Normalización Lingüística. Vou pasar moi por enriba, pero logo xa pararme no que é o Servizo de Normalización e na campaña. E aí despois farei unha serie de saltos, quero entrar tamén nas unidades didácticas, nuns programas, truxen dúas pequenas tamén programiñas que fixemos na localia de Vigo sobre toponimia e demais. E un videoxogo, perdón, serían os 3 puntos. Ben, dende normalización lingüística, lógicamente vemos a toponimia, sabemos que ten diversas posibilidades de achegarse, de rendibilizala e traballar con ela, pero nos dúas fundamentalmente, cando menos para este proxecto, que é como fonte de información para a interpretación da nosa terra e como ferramentas que onde máis nos queremos ver, ao fin e ao cabo somos un servicio de normalización lingüística, como ferramenta normalizadora do idioma. Esas son eses 2 puntos de inicio para que xurda, ou polo menos para petar na porta de outras concellerías como de Xuventude, como de Patrimonio, como a propia universidade, para poñer en marcha este proxecto. E, lógicamente, partindo tamén desa idea de que a toponimia é a parte fundamental do patrimonio cultural dunha comunidade e que o topónimo é unha interpretación por parte da historia dun vestixio do pasado, nesa idea de que parte é o libro da historia da nosa historia. Xa digo, son os 2 vértices, aquí non vou falar de triángulo, pero sí eses 2 elementos nos que pivota este programa, o patrimonio, pero nesa idea de patrimonio cultural, material e inmaterial, que antes Luís dicía que non estaba moi animado a facer esa diferenciación, pero que nos serviunos para ese proxecto programa fosse adiante. Entón, que queremos nós? Pois queremos, entre outras cousas, que a xente, que a poboación viguesa, pero dende un cativo ata calquera persoa poida, preguntarse que nos queren dicir Samil, Fontaíña, Carballal, Quiringosta, que orixe teñen, pois Lagares, Cabral, tamén chamar a atención un ollo a por que aceptamos las traviesas, Corujo, Valladares, El Bao, por que permitimos que desaparezan Pousafoles, Peniche, Ochouce e Chorons. Ese é un pouco a mensaxe que con meu, coñecéndonos, descubríndonos, queremos facer partícipes a cidadanía. Aí totalmente consonante co que dicía Luís. Non podemos, dende unha administración, dende neste caso o Servicio de Normalización Lingüística, dicir, aquí traemos este proxecto, veña, isto non pode ser un partido de frontón, non podemos ter unha parede que nos devolva a pelotas e máis, non. Temos que ser un partido de tenis, porque temos que xogar a partida sabendo se vai subir a redes, se vai tal, bueno, non me meto no mundo sino saber, polo menos, que hai xente que nos vai querer a colaboración neste lado, que quere que os seus intereses van por outro, é dicir, a participación da sociedade é necesaria, e aí esa primeira, e por iso de primeiro, o que apareceron foron uns programas pequeniños. Nos tiñamos a posibilidade de facer, dende, daquela era a tenencia a alcaldía, a posibilidade de facer unha publicidade, se máis, poñer tenencia de alcaldía, Concello de Vigo, dixemos, non, poñamos algo que realmente teña un produto, e ese produto foi microprogramas de 1 minuto de duración. O guión foi de Gonzalo Navaza, con nomes achegados á realidade, esa identidade que outro día tamén falaban que ten para nos a toponimia. Se seguimos, e isto segue, volvemos outra vez a partir de algo que aquí sae 20.000 veces, aí ou sairá a riqueza, a variedade, pero ollo, o perigo de desaparición que ten a toponimia, sobre todo nun contexto tan urbano, un contexto tan de comer a urbe, ao que é o urbano, o semiurbano, ese concepto que onde morre o que podemos ser o núcleo real urbano e comeza o que serían as parroquias do rural, non? Pois aí en Beade, se viñestes polo cinto de circunvalación, vedes como desapareceu cantidad de leiras que tiñan o seu nome, que tiñan a súa historia para facer, e agora outra puñita máis, para facer un hospital que por decisión do Parlamento de Galicia vai se chamar Álvaro Cunqueiro, cando nos, ademais, propuxemos que tivera e que se recoñecese un dos múltiples topónimos que ali desapareceron, porque ademais así veremos que hai unha moción aprobada polo Pleno, pero considerouse que, bueno, como se iba a facer un feo a Álvaro Cunqueiro,
e dicir que Álvaro Cunqueiro en Vigo xa ten un instituto e unha rúa, que xa creo que Álvaro Cunqueiro ninguén vai dicir que non a nada Álvaro Cunqueiro, pero xa abonda, e ademais cando temos esa posibilidade de recuperarmos nomes. Ben, ese período de desaparición, transformación dos modos de ocupación do territorio, modas de lle por os nomes dos ríos, e tamén, que a nos, onde nos vai entrar máis cerca, nos xuizos de valor sobre a lingua galega. Ben, agora xa centrámonos en un servizo de normalización lingüística, que pinta ou que pode facer, que labores pode desempeñar un servizo de normalización. Antes Luisa dicía que dentro do Departamento de Lingua, o Servizo de Normalización de Lingua de Pontevedra, xa se estaba desenvolvendo actividades con relación a toponimia, antroponimia e demais, e que realmente é unha forma, e como dicíamos, unha ferramenta para chegarnos á lingua dun xeito case que como anguías, é dicir, aos rapaces, e o veredes nas unidades didácticas que fixemos, aprendemos ou queremos aprender, e iso despois vai depender moito da colaboración do profesorado, pois nos damos o material, pero teñen que dinamizarlo eles, mayúsculas e minúsculas, Bs e Vs, como hai distintas áreas dialectais do galego que se reflicten nos topónimos, non? Entón, aí vedes como efectivamente a toponimia é un elemento de traballo dentro dos servizos de normalización. Ben, isto é o contexto. Somos unha administración, temos que traballar no marco de a legislación galega, que isto sabémolo, lei de normalización, decretos e tal, pero voume parar máis na toponimia e a administración local viguesa. E aí imos con a propia ordenanza de normalización lingüística de ano 1989, que xa no artigo 12 di que consonte coa lei de normalización lingüística, co artigo 10, o que son os nomes, as denominacións de todo que son as vías urbanas, que son as que temos nos competencia, teñen unha única denominación, a galega. Logo veremos que tamén se incumpre, pero bueno, para iso están as normas e as leis. Outras cuestións tamén nas que temos e na que podemos dicir que baseamos o noso traballo tamén é neste traballo da recollida da toponimia ao litoral. Veremos despois ese traballo que fixemos modestamente, chamando a todas as asociacións veciñais, indo tamén preguntando a informantes do que é o litoral, deses 18 kilómetros que ten Vigo de litoral, dende Teis ata Sallans, que Sallans e Vigo, valia que non queran outros, e conseguimos eliminar, e que cando hai guerra aberta hai que dar. Conseguimos, ou queríamos, máis que conseguimos, queríamos eliminar la sirenita, los olmos, vamos a ver, os areais, as praias de Vigo teñen nome de seu, pero, por exemplo, o cocho o tombo do gato, como hai unha fonte ali, pois a xente chamaba a praia da Fuente. E logo pasaron a chamarlle, porque o Concello así puso a praia da Fonte. Non. Afortunadamente, no ano 2001, houbo concelleiros, e veredes que despois nas conclusións, si que o poño, houbo concelleiros e unha corporación que si tiña realmente sensibilidade para a lingua, para a identidade, para a historia, por lo tanto, para o propio sermos nós, e recuperou a toponimia e a denominación de todos os areais vigueses. Pero veredes despois, sabes, vou anticipando como a Xunta de Galicia non lle fai caso. Microtoponimia das parroquias, aí quero determe. Vamos a ver, isto da microtoponimia das parroquias foi o traballo que o Concello de Vigo, cando houve ese chamamento dende o Ramón Piñeiro e dende a Comisión de Toponimia, asinou ese protocolo de colaboración, porque era un momento no que estábamos como Plan Xeral de Ordenación Urbana. Entón, dicíamos, vale, ben, por que? Que mellor, se vamos a recuperar toda esa microtoponimia, se vamos a poder situala ben, pois que mellor este momento, que estamos aí como Plan Xeral a voltas, de diante para atrás, e ademais tamén chamamos, que, bueno, canalizaba a normalización lingüística, pero a outra ponla, o outro vértice era estatística, porque era necesario que a estatística estivera. Entón, entre os tres departamentos, Xerencia de Urbanismo por un lado, Estatística e Normalización, comezamos a traballar. Ben, se vades ao proxecto de toponimia, veredes que Vigo está marrón. Quere dicir que está feito. Non está feito Vigo. Fixadevos,
Vigo está rematado, segundo o proxecto de toponimia. Isto deixouse no ano 2005, que foi precisamente no momento de cambio de goberno, na Xunta, estábamos co proceso a medias, porque era cando se volvía a facer a exposición pública, cando as asociacións veciñais e persoas engadían, cando tiña que volver a comisión, cando tiñan que engadirse máis nomes. Bueno, pois aí se parou. Parouse e a persoa que despois volveu a... que levaba os designios de normalización lingüística, pois meteu todo nunha carpeta e non fixo nada. Eu non sei se o coñeceredes, se chamaba López Chaves, e el considerou que non era necesario traballar niso e máis considerou que para que cartos de normalización lingüística se levaron para a batalla de Flores, para as carrozas. Entón, bueno, era máis importante as carrozas que a normalización e que a recolleita de toponimia. Entón, esa é a situación. Por un lado, todo o que pasou coa Comisión de Toponimia, pero tamén o que pasou internamente no Concello de Vigo. Entón, fixadevos, lavadores, que vos achegamos un libro a cada unha das persoas que aquí estivestes. Iván Sestais recolleu 400 e pico de topónimos. O proxecto de toponimia 139, dos cales só 26 eran nomes de lugares. Pero está feito. E por máis que lle dis, quitado o marrón e poñedo en luz vermella, non o fan. Está feito. Ben, a seguinte cuestión que quería era a moción para denominar os novos viarios e estruturas coa toponimia original. É o momento do plan de Navia, do PAU de Navia, esa que pode ser o sexto concello de Vigo, prácticamente se divorcia de Vigo, por toda a cantidad de xente que hai ali, podería ser o sexto concello. A mellor ten máis xente que Pontevedra. Se xuntamos con Colla máis. Se xuntamos con Colla máis. Non hai problema. Aí non hai. Ben, bueno, pois, nese momento, claro, estábamos con novos viais, rúas, elas, praciñas e tal, e había, por aí pululando, a idea de empezar a chamarlle a máis grande das rúas Cuiña, Crespo, que ao final era o propio. Entón, grazas á colaboración da Federación de Asociacións Veciñais, a Universidade de Vigo, que empezaron a bombardear ao Servicio de Normalización Lingüística con instancias un día, outro día, claro, e chegábamos ali con todo isto que quero o povo de Vigo, conseguimos que se parara esa denominación, pero ainda así tivo que ser posteriormente, porque non consideraron que tiña peso suficiente para xa acordar esta iniciativa, foi a través dunha moción a que se conseguiu que, cando menos, ali en Navia, teñamos Teixugueiras, teñamos Pedraxeixa, teñamos Olimpiño, teñamos Pozo Cabalo. Son os nomes das rúas, dos lugares de Navia. Contrariamente, por exemplo, eu onde vivo, que é na zona de subindo para a Praza de España, ou Praza dos Cabalos, a esquerda, por onde está Povisa, antes era eso, Pousafole, Regueiro e tal, agora son Tarragona, Barcelona, Zaragoza. Eliminouse todo porque había que poñer nomes de provincias. Ben, entón, eso denunciábamos, pero é aquí que, perdón, esta non, ainda vou comentar algo máis. Ano 2005 apróbase outra moción no Concello de Vigo que di que, bueno, que hai poucas mulleres no Rueiro, esa non está, hai poucas mulleres no Rueiro de Vigo, e non só é que hai poucas mulleres, é que tampouco hai moitos personaxes ilustres, que eu, vamos, preguntei se as mulleres non podíamos ser personaxes ilustres, porque se nos deixamos atrás, non, é que tal e como estaba a redacción, votamos, vamos, lume. Entón, era un pouco contradictorio porque o pleno tamén o aproba, non esta vez por maioría, pero empezan a aparecer nomes. Eu, por exemplo, tive que facer un informe contra, sinceramente, que lle puxeran a unha praza Antiacal, non por nada contra Antiacal, lóxicamente, pero Antiacal se lle pode poñer unha plaquiña ali no colexo, na Rosalía de Castro, e quedará inmortalizada para toda a vida. Pero por que eliminar un topónimo? Ao Servicio de Normalización antes nos mandábamos informes, pero últimamente pois non nos mandan moitos, porque, bueno, pois dicíamos estas cousas, non? E aí quedou a cousa. Esta é a campaña precisamente de orixe desta charla, a sensibilización a través de campañas, programas e máis, e logo algo que quedou aí tamén recollido, que nomear os edificios con topónimos, lugares de sempre, a través do Consello Social da Lingua. Este é o traballo que vos dicíamos, que mandamos xa no ano 1995, estaba a Lingua Viva, éramos, home, o Suso Costas e eu traballando prácticamente pouco máis ali,
e con aqueles con lápiz e o papel, porque non éramos moi de informática, pero aí traio vos o pol. Fixadevos, 1995 mandamos e tal, e agora tivemos que facer unha nova moción ao plan de ordenación do litoral, porque o tombo do gato o de la fuente. Era así como ven, Praia Azul, eso recórdanos a outros momentos, non? Praia Azul. A Sirenita, cando menos conseguimos que puseran a Sirenita, xa non é la Sirenita. E outros moitos máis exemplos. A Mourisco de los Olmos, os Olmos era un bar que había. Entón, vedes como ainda hai que estar un día, outro día e outro día a traballar. Por iso, esta campaña que xa digo, estos somos quen a desenvolvemos, e por qué? Porque tamén moitas veces dicimos, es que non, digo non ten nada, o Pontevedra non, porque non se pode dicir, certo? Pero moitas veces dicimos que non temos nada, que non valemos porque non nos coñecemos, porque non sabemos todo o que temos. Entón, somos nós os primeiros que desmerecemos por ignorantes, así de claro. Entón, ese era tamén un dos obxectivos, coñezámonos, descubrámonos. E esa pequena aventura e demais que fixemos, pois o que pretendía era frear a perda dos topónimos, recuperar a súa vez os topónimos perdidos, normalizar e, sobre todo, identidade co territorio e a lingua. E como, pois, empregando a toponimia como estrategia, valorando o patrimonio e demais. Ben, que temos feito até o momento? Pois os nomes do Valdo Fragoso, que é esa colección que xa se vos entregou, que está feita coa axuda de comunidades de Montes, a Universidade de Vigo, asociacións veciñais, e que temos colla reeditado, máis de 2000 e pico de exemplares, está colgada tamén na página web do Servicio de Normalización Lingüística, podedes descargar. Lavadores, en este momento estamos con TEIS e con BEADE, pero bueno, paramos para xa darle outro xeito despois de todo isto que estamos aprendendo. E o río, regatos e aguas que outro día os comentaba Antonio, bueno, o que falou sobre cartografía, que nos como traballamos unha época xuntos, cartografía e normalización, dos de seguido, pues sempre temos esa precaución de antes de imprimir, antes de editar, antes de tal, preguntar en cartografía. Programas sobre toponimia na televisión local eran 40 microprogramas, despois escoitaremos algún, xornadas sobre toponimia que foron no ano 2010, tamén charlas nos centros de ensino e demais, pero despois, para nós, do que máis se cadra orgulloso estamos son desas unidades didácticas, que logo tamén falarei. Os bolechas queren saber sobre toponimia, que este libriño, que, bueno, dende os máis cativos hai que animalos a xa ir coñecendo, respetando e fedellando sobre a toponimia. E logo un videoxogo, Viaxe ás Covas do Folón, que tamén veremos. Isto é os dos libros que temos neste momento, aos bolechas e Viaxe ás Covas do Folón, que logo teño outro aí, pero como este trebello non vai como o meu, a veces é que que socorrer. Bueno, ben, nos dicíamos, ben, achegámonos os rapaces, os máis cativiños, con este libro, achegámonos con actividades no Camiño da Lingua, Paseniño coa Lingua, nos centros de ensino dentro do horario escolar para os de primaria, pero os máis difíciles son os que teñen eses 13, 14 anos e antes. Entón, de aí, logo tivemos que baixar as idades porque non sei un pouco infantil, entre comas, demais, de aí ese videoxogo Viaxe ás Covas do Folón, que demais, as Covas do Folón tamén foi unha reivindicación. Non pode pasar un cinto, por lo menos se parou, afortunadamente, por riba desas covas. Entón, é reivindicación tamén, o que facemos do patrimonio dende normalización. Ben, aí vedes que, bueno, o objetivo deste proxecto é ofrecer unha ferramenta lúdica para que os estudantes de terceiro ciclo de primaria e primeiro de ESO descubran a súa cidade a través da súa historia, do seu patrimonio e da súa lingua, toponimia e protoponimia. A ver, tranquilidade, a ver como veo aquí un momento, porque me gustaría presentar Viaxe ás Covas do Folón. Fixo unhas pequenas capturas, non todo, porque é un videoxogo que, vamos a ver, xa os personaxes que veres aí foron creados polos propios rapaces. Nos fixemos un concurso aberto a rapazada e, bueno, estes foron os que gañaron. Entón, polo tanto, xa o ven eles como seu, porque xa foron eles que crearon os personaxes. E, se seguimos, bueno, pode calquera neno ou nena que estea nos centros de ensino de Vigo
xogar, pero tamén hai trampas, porque eu por eso me estou xogando e non son unha nena, pero no que non pode ser concursar para os premios, pero isto tamén queremos que sexa unha oferta familiar, porque hai preguntas e cuestións que veredes que son bastante liosas. Son 9 etapas que son as 9 etapas nas que consideramos que estaba dividida a historia de Vigo, que vas ter que ir solucionando unha serie de preguntas, de xogos, de quebracabezas, onde tanto hai a arqueoloxía, todo o que é o patrimonio dos castros, o megalitismo e tal, está, pero tamén está a lingua. Por exemplo, palabras como berce, bugallo, crollo, camba, teñen a súa orixe. Vedes que aí hai unha puntuación, o tempo e ouro, é o que vai dando os puntos, e se vemos a seguinte, se vais, xa parou. Este Valmuñoz non ten así para ter un chito cariño destes así máis axeitado. Ou é que non quere... Pois nada. No, aí é o problema do remedio. Sí. Bueno, pois se non pode ir, pois é unha pena, porque a verdade é que son chuliñas as imaxes. Bueno, deixámolo, e se non pode... A ver, vamos a ver. A ver se ahora vai. Sí, ahora vai. Pero tes arriba as flechas para llegar. Sí, pero eu manexo así. O animal que levo dentro coñezo. Vamos. Son eu. Entón, este, por exemplo, a etapa do medievo é Benribe. Aí estamos tamén traballando con unha das iglesias que temos románicas e tal, vedes que está moi ambientado. Tivemos un equipo asesor de profesorado, arqueólogos, xente que traballa con programas de natureza, sobre todo, bueno, despois contratamos lógicamente unha empresa que fai estas actividades xa do mundo de informática e demais, e logo unha rapaza de Vigo foi, bueno, a rapaciña foi a que nos fixo todos estes debuxos que chapou para ela, non? Por exemplo, esta é outra das cuestións, xa tamén no medievo, Reconquista, 28 de marzo, aí temos, Gamela, bueno, vedes así un poquinho, Vigo, o que é a Porta do Sol, como era, porque isto a través do arquivo Pacheco documentámonos e demais, que parroquias comprendía o Concello de Bouzas antes de tal. Xa vos digo, aí non me saiu, non son eu unha muller de moita paciencia, como non me daban saído moitas de toponimia, collín estes exemplos que creo que, bueno, pues poden valer para ilustrar o que é o videoxogo. Ben, se agora seguimos, que de... Albert, esto estaba por onde non. Bueno, o videoxogo neste momento está no... No. No estaba ben. Aquí. E aquí onde estaba a actividade. Ben. Si é que queremos e si vemos a posibilidade de traballarmos pois con iso, con a xuventude, co que é todo o mundo de... Bueno, da hora, sigue así. Queríamos, sobre todo, traballar con o que é equipos de normalización lingüística, profesorado de lingua galega. Queríamos traballar... Onde? F5. Pero ¿qué? Arriba, desde la diapositiva actual. Izquierda. Punto zugo. Izquierda. Arriba, sí. Bien, vale. Entón, aquí non se dixera o profesorado. A mí é que me gusta falar, non se traballar con isto, pero bueno, xo que hai, non de mirar. Imos ver. O que digo, nos traballamos afortunadamente en normalización lingüística. Temos reunións periódicas cada trimestre, o inicio do trimestre, cos equipos de normalización para diseñar as actividades que no Concello ofertamos, non? E consideramos que esta era unha necesidade, unhas unidades didácticas onde se traballase, pois eso, a toponimia, onde se traballase a lingua e o patrimonio. Esta unidade sin consta, despois a veremos con calma, ten 100 fichas didácticas
para a primaria, onde se traballa co patrimonio etnográfico e máis coa toponimia, e en secundaria e bacharelato, pois o que ten son 4 unidades, que son Vigo, espazo xeográfico, o galego de Vigo, de onte a hoxe e a conservación da toponimia. Despois, xa vos digo, volveremos para rematar, volveremos a elas para determos un poquinho máis. Presentamos estas unidades didácticas a equipos de normalización, pero tamén aos seminarios, invitamos seminarios de xeografía e de historia, e tiñamos un grupiño de profesores de xeografía e historia un pouco supervisando o traballo de quen realizou este labor, que foi Lorena Carrasco, que outro día vos falaba, fixo a parte de lingua, e Albert, despois verei que fixo o traballo todo de xeografía. Ben, agora vos a ir outra vez, porque me gustaría, sí, agora, ir a o que é meu, agora sí que é meu, pero vou pechar isto primeiro. Ai, Dios mío, non me gusta ver con meu, no, tranquilidade, vou pechar isto, non me gusta ver con meu bicho. Aquí estamos. Ben, isto é a unidade didáctica que se entregaba tal cual así, inferente. É dicir, fixemos 500 unidades para mandar aos centros de ensino de Vigo, e, bueno, despois a que nos lo pedira, pero tamén se pode copiar, é dicir, que non só queremos a súa difusión. Ben, as unidades, por exemplo, as de primaria, vedes a relación de todas as parroquias de Vigo, e se entramos, pois, por exemplo, se a chuleta non me vai mal, Coruxo, localiza Coruxo e vai aparecer os elementos de patrimonio que teñe, non? Vedes que está así como unha carpeta e tal, porque isto se pode imprimir e entregarle a calzada, non? Ben, se entramos no Castro de San Lourenzo, bueno, hai un pouquiño un achegamento, o Castro de San Lourenzo, os castros, tal, isto é para primaria, os cativos, e logo ven na outra parte é actividades. Entón, en Galicia existen moitos lugares que teñen como topónima a palabra Castro, investiga o teu profesorado no mapa de Galicia a existencia destes lugares. A que crees que se debe? Ou, por exemplo, Penedo, un topónimo derivado de Vera, que significa que ten esta palabra e demais. Xa digo que aí traballamos tamén, ademais, sempre estas cuestións son abordadas con profesorado. Ben, si este un dos exemplos, teño outros máis, por exemplo, pois aquí, vamos a ver, Vigo Centro, que parece que non existimos, o centro de Vigo, e ademais agora que está de moda a Oliveira, que están a podar entregando os vigueses ilustres, pois Vigo Centro tamén ten o seu, o Marco, a Oliveira, as Aliñas Romanas, tal, e entón vemos aí a Oliveira. Ben, lóxicamente, Vigo cidade olívica non vai aparecer elemento primordial, pero aí está. Oliveira tamén un apelido, hai moitos apelidos que fan referencia ás árbores, os froitos enche e tal, é dicir, que vedes como traballamos conxugando patrimonio e lingua. E, bueno, despois tamén a página de Chámate con xeito da Universidade de Vigo, que consideramos que, bueno, pois podía ser tamén elemento de traballos, non? Ben, este é o bacharelato. Ben, esas son as 4 unidades que vos dicía, Vigo, espazo xeográfico, o galego de Vigo, o de eso de termos o de fixo e demais, pero bueno, tamén temos unha isoglosa propia, de onte a hoxe e a conservación da toponimia. Aquí que non... Ben, Vigo, espazo xeográfico, pois, lóxicamente, é ese percorrido por o Val do Fragoso. Vigo é o Val do Fragoso, e sempre que se vaya facendo unha explicación do que é a configuración de Vigo, ese espazo,
pois os componentes do relevo e demais, sempre veredes que se van facer, porque teño aquí algunha chuleta na página 11, por exemplo, se adiantamos, pois como a toponimia ao longo de toda a explicación sempre vai ter o seu momento. Por exemplo, esta para falar sobre os cursos fluviais, ríos, reigos e regatos son formas que falan do tamaño e tal, pero bueno, despois ben pode ser un elemento natural que existe ou existiu no contorno próximo dunha pedra. Temos o lugar pedra agachada nas ribeiras do Lagares, noutros casos pode ser un elemento vegetal, e dicir, aproveitar tamén esa configuración xeográfica, esa relación que existe realmente entre xeografía e toponimia. Ben, xa deixando o que podería ser esta parte, imos xa realmente o que máis traballamos, que é a lingua, o galego de Vigo, e unha explicación tamén sobre pois ese galego peculiar en parte que temos nesta zona, non lógicamente na zona de Vigo, pero si na área viguesa, na área das Rías Baixas, e sobre todo o que vou entrar xa nas actividades, porque hai, por un lado, actividades desde o punto de vista xeográfico, construir un perfil topográfico e tal, pero se vemos hai toda unha explicación da evolución do galego, de todo o dialectalismo que pode existir na nosa lingua a través precisamente da toponimia. Entón, eso creemos que é unha forma tamén de xeito lúdico, porque despois o que lle pedimos aos rapaces, se vedes, ou traballar con ditongos, con hiatos, con mayúsculas, con minúsculas, Vs e Vs, pero imos aquí e vedes as actividades complementarias que fornecemos, cando menos, ao profesorado para poder facer co seu alumnado. Por exemplo, esta de un calendario para o ano novo, con distintos topónimos, ou despois traballar sobre topónimos esquecidos, ou como lle denominan eles aos lugares próximos á súa casa, ao seu instituto, aos seus lugares de diversión, e como lle chamamos os pais e os seus avós. É dicir, é un pouco facer a historia tamén da toponimia. Xa de onte a hoxe volve ser outra vez ese ir do que é xa a xeografía humana. Antes foi a pura xeografía, agora é xeografía humana e toda a formación, a transformación de Vicus en Vigo, e a conservación da toponimia, pois volveríamos, se quere abrir. Bueno, pois non quere el mesmo. Nas actividades, sí. Ten esa parte teórica, pero ten esta parte xa para traballar, xa digo, co alumnado, e volvemos aquelas que son de traballo xa máis puramente xeografía e demais, e tamén xa traballar, por exemplo, con a toponimia, e volvemos outra vez, por exemplo, os topónimos non teñen fronteira, e aquí ver como, pois, Vigo, pero tamén existe Vigos ou formas semellantes, Vic, en Cataluña, ou en Italia, ou demais. Entón, ver un poquinho como a lingua tamén, a propia lingua, pois se estende por todo o arco de lo que sería o Mediterráneo, o que sería Europa e demais. Ou tamén, despois, fixemos un traballo todo co que é a área da lusofonía, para traballarmos o galego. Ben, que máis ten esta unidade didáctica? Porque ten algo máis. Ten ortofotos. Ten as ortofotos, cargámoslle todas as ortofotos de Vigo. Volvemos outra vez á relación das parroquias, entramos, pois unha como pode ser Olla, vamos a coller Sallans. Collemos Sallans, se abren. Isto pode ser aqueles centros de ensino que teñen o
un pouco de inquedanza. Para nós creíamos que era, desde logo, unha materia e un material para abrir muchísimas portas de traballo e para tamén a recuperación de toponimia. Pero bueno, xa digo que hai, en algúns casos, porque preguntamos, traballamos ou vemos que sí, que fixeron, ¿no? Porque sempre hai que facer unha avaliación, pero os menos, bueno, estos hai unha, estas son as ortofotos, pero tal como deixaron o proxecto de toponimia, vedes que, bueno, prácticamente en Sallans non debía haber moito nome, porque deberon de conseguir considerar que era xa o Valmiñor e, por lo tanto, Vigo non facía falta que se traballase. Pero, bueno, vedes que eso, que se pode, dende os centros de ensino, queremos continuar a traballar con ese equipo de profesores que sí que estiveron utilizando esta unidade didáctica para plasmar máis actividades. Ben, si volvemos outra vez a que máis ten todo o que é o proxecto, bueno, ten toda a relación de as tipoloxías, entregámoslle tamén todas as tipoloxías a hora de traballarnos con toponimia. E, bueno, mapa conceptual e, sobre todo, algo que consideramos necesario, recursos na rede para seguir ampliando e seguir traballando con toponimia, con cartografía, con todo o que é cuestións que abrangan este coñecéndonos, descubrímonos. Ben, deixando xa este labor, esta unidade, agora quería poñervos xa para rematar, pois a quiringosta. Outro día Gonzalo Navaza falou precisamente sobre a quiringosta, porque é unha formación propia de aquí de... A quiringosta é o nome dun lugar calcado. Constitúe unha alteración do sustantivo madrileño costa, camino este, que se van preparados ou unidades feridas terras adjacentes. As variantes quiringosta ou quiringosta son características do campus occidental, mentres que no resto de Galicia presenta a forma común con costra. Contén o adxetivo latino angusta, que significa angosta, estreita. Bien, e xa para rematar, pois, con a anexión dun concello próximo a Vigo, o concello de Bouzas. Que somos anexionistas. Contén un gran sustantivo galego, que significa zona de vegetación espesa de matorral e monte baixo. É unha palabra de orixe prelatina, herdeira dunha lingua falada antes da chegada dos romanos. Como topónimo, está moi extendido por todo o noroeste peninsular. En Galicia hai máis de 100 entidades de poboación chamadas Bouzas ou Bouzas, que ten o seu paralelo nos Bozas, leoneses e salmantinos e nos Bouzas do norte de Portugal. Ben, xa vos digo, eran 40 microtopónimos dun minuto, pero en vez de publicidade institucional consideramos que podíamos facer este traballo. Agora están colgadas na página do Servicio de Normalización Lingüística, os podedes consultar. Vamos a ver, eu creo que deberíamos, si isto o permite, quería rematar con unhas conclusións, porque, bueno, pois o traballo nun servicio de normalización lingüística, aquí sei que hai máis compañeras se o poden corroborar ou non, é un traballo que non sabes como vas a amanecer o día seguinte. Entón, sobre todo no momento de traballar con temas como este, como toponimia, onde a sensibilidade, como vos dicía, dese concelleiro de Medio Ambiente que dixo, sí, poñamos e traballemos para termos, sí que non son do Valmiñor, ainda que teña parentela por aquí por Gondomar, non se che me pegou todo. A parte de Pontarena, seguro que ainda vai máis, e máis dele. Entón,
Conclusións que son Mare e Marta, que poden despois rebaterse e falar sobre elas. Que debilidades temos a hora de traballarnos na recolleita e no traballo posterior que podemos facer dende por exemplo, un concello, neste caso, do Servizo de Normalización. A carencia de persoal especializado, que, bueno, un pouquiño é o que nos levou precisamente a este curso. Carencia de orzamento. Prefieren facer obradoiros de cociña a seguir traballando pola recolleita da toponimia. O inmobilismo por parte da sociedade sobre algúns dos topónimos actuais que son alleos ou deturpados ou de valladores, por máis mea que xente xeitosa a de Asociación Cultural, pero outro día que estivemos facendo ali o certame de regueifas e lle dixen, vou traer aquí un spray e vos vou poñer Valadares por enriba, porque é Valadares, por máis que queiras, pero non, están aí e non se apean. E a excesiva dependencia política. A excesiva dependencia porque, bueno, mira, podes empezar, como pasou co cambio de goberno, se estaba facendo o proxecto de toponimia, pero morreu porque se arquivou e porque os cartos foron para a batalla de Flores. Hai ameazas neste momento, hai idades dos informantes, a transformación, como vos dicía, e o exemplo este de Beare, a perda interxeracional de topónimos que dicía o Gonzalo Navaza, a eliminación destes proxectos como de proxecto de toponimia e o incumprimento da legislación. E o incumprimento, vamos, a Xunta de Galicia e os propios concellos, os medios de comunicación, etc., son os primeiros que están ameazando pois, a toda esta toponimia. Pero temos fortalezas, que é a identificación da toponimia coa historia e identidade dun pobo, por aí, polo sentimento, por outro día se falaba, por esa identidade, polo medio, temos que cedellar para poder traballarnos e animar a xente. Sobre todo, digo, vos que cando fixemos estes microprogramas, cantidad de xente chamaba dicindo, bueno, e por que non facedes un por o nome do meu barrio, do meu lugar? Entón, por aí é onde temos que traballar, como se dicía outro día. A enorme riqueza patronímica, a curiosidade da sociedade polo significado, e seguro que, bueno, se lois aí cando dai unha das charlas, ou Gonzalo Navaza, eu recordo de facer unha vez, fixemos unha charla con Gonzalo Navaza e con Augusto Pérez Alberti, entón, xeografía física e toponimia, e acabamos as 4 da mañá, expulsados de non sei cantos bares, porque a xente seguía preguntando. Existencia de importantes estudos sobre a toponimia, temos unha legislación que, bueno, que haberá que cumprir, e xa, como derradeira, as oportunidades e ese interese crecente na sociedade polo patrimonio, proxectos como o que acaba de escoller Luís en Salcedo, pois sí que animan e é unha oportunidade que temos que traballar e ligar con a recuperación da toponimia, a colaboración das asociacións veciñais, que é certo, e sobre todo en comunidades de montes, tanto na recollida como na denuncia, que para polo menos no noso caso é importante que se denuncien. Onte chamou un rapaz dicindo, mira que no Vitrasa pon San Lorenzo, ou mira que estaba outro día en Beiramar e os semáforos dicen, está usted en Orillamar, puede cruzar. Que pasa? Que en Vigo hai 3 alcaldías. Hai a alcaldía do señor Manuel Caballero, pero hai a de Zona Franca e hai a da autoridade portuaria. Ti non lle podes dicir nesa zona o da autoridade portuaria que ten que cambiar algo dende o concello. Podes tal, pero non podes ir. A ordenanza de normalización lingüística tal, non podes. Se fose do concello, sí, e de feito o facemos. E iniciativas como a que dicíamos que desde a Federación de Asociacións Veciñais saiu a de que os nomes de edificios ou das novas infraestructuras leven os topónimos do lugar, a recuperación, visitas e demais. E logo, o que para mí, dende logo, será porque son das que considero que traballar en equipo é sumar, ampliar e multiplicar, é a colaboración. É a colaboración entre institucións, entre concellos, a universidade, o Instituto de Estudos Milloranos e tantos outros haxa, porque como andamos cada quen na nosa leira. Non saben o que facemos, así a ningún decimos. E é importante e é necesario traballarnos tanto antes. Pois simplemente rematar, perdonade porque son así, que a mí isto de non gustame máis andar máis sin tanta liada, falando e dialogando.
dialogando. Por lo tanto, se queredes algunha pregunta, se algunha cuestión, pois ainda nos quedan 2 minutos. Bueno, pois nada, como vedes, hai servicios de normalización e servicios de normalización e hai preguntas. Nima. Alá, unha. Sí. Quería preguntar se podemos baixarnos o videoxogo. Como? No, Non se pode, mira, simplemente entras na página web www.viaxascovasdofolón e hai un toque e aí xa podes entrar, ou entras en Google e xa che remite, porque non se baixa, non está colgado na rede e non quixemos facer ningún tipo de formato nin de nada. Truco para inscribirse, que foi o que fixen eu. Vamos a ver, nos temos os datos cotexados con o padrón, o censo municipal, porque o que non queremos, home, é que rapaces pois de Mos, de non sei que, participen, non é por nada, porque nos escangallan, temos un pequeno, bueno, problema. E entón teñen que ser os rapaces matriculados no Concello de Vigo. Sí, rapaces matriculados, bueno, rapazas tamén matriculadas nos Concellos de Vigo. Entón, está controlado. Pero como sempre precisas, que por exemplo, estou apuntada e xa che digo, vamos, de primeiro da ESO, tal cual. Como se precisa poñer un nome dun titor, pois entón aí te anotas e despois compuxen eu, Lucía Martínez Souto, e a vivir. É o nome real porque, pero non estou xogando, estou ves que nada para controlalo, pois si tal. Outra pregunta máis, nas unidades didácticas da parte de xeografía, usedes todas as parroquias de Vigo Sí. ou xuntarse de varias? Non. Esa, ollo, que esa é outra cuestión. Vamos a ver. Parroquias administrativas do Concello de Vigo. Parroquias administrativas. Nos temos unha división parroquial administrativa que nada ten que ver coa religiosa. Claro, non ten nada que ver. Por exemplo, Salgueira, a Salgueira é unha parroquia, non? Pero nós non temos como parroquia a Salgueira, sino que temos Sárdoma, e en Sárdoma estaría englobada. É o mapa municipal administrativo que ten o Concello de Vigo. Está englobado con... Alcabre está, Alcabre está. Alcabre Santa Valla Eche. Alcabre, me caches no demo. Non lle vais a dicir que non. Pero, por exemplo, Salgueira, ou, por exemplo, eu que son sería, por exemplo, das Travesas, estou en Vigo Centro. Non temos as Travesas. Nada, en caso unha reflexión, unha pregunta. Sí. Desde hai uns anos esta parte comezou a sinalarse as praias de Vigo con nome verdadeiro en lugar desa De la Sirenita. capa de novos topónimos. Pero non, creo que non están todas. Sería importante se continuase con el labor, non sei de que maneira ou se pode facer, pero é importante porque ao existir un nome escrito, a xente pode ter unha referencia e comenzar a chamar. Non se pode pretender que se chame por nome correcto unha praia cando xa existen xeracións que están chamando de outra maneira. Aquí se a praia Coñecina como Sirenita. Sirenita é a Sereíña, incluso. Sí. Pero para a Serea, que por certo non ten colas para que quede dando. Outra cousa nesse sentido, por exemplo, hai moita xente a praia de Barco Baluarte, sabes a ver, chámelle da Fontaíña por canto chámase as dunas da As dunas de Fontaíña. Pero que esa Baluarte, Baluarte, aí está, ese Alfonso que controla máis, aí ten unha praia pequena. Non sei, a Fontaíña é pegada a seguir. Entón, claro, falas veces da recuperación das dunas da Fontaíña leva a confusión, así se acaba chamando a Fontaíña, a praia de Baluarte. Mira, nese... E a praia da Noiva, que está... Sí, a Punta Elena e demais. A praia da Noiva, porque chama a praia da Noiva ali ao lado de los Miños de Portiñón. Sí. Eu un día
y no, o sea, sale la novia del mar, claro, la novia. Pero iso de que se non gustou, continuar con ese labor de destinar esto. Vamos a ver, cando no ano 95 fixemos ese traballo, que xa digo, non sei se ti estarías, pero sí que fomos, sobre todo, igual con Ricardo, con, bueno, moita xente das distintas asociacións veciñais, fomos recuperando. Logo, no tempo de Amador, foi cando se fixo todo ese traballo de nomear as praias polo nome de seu, pero tamén somos conscientes de que non está todo ese traballo feito e estamos agora precisamente nese libro que outro día vos indicábamos da recolleita de regatos, regueiros, ríos, engadimos tamén os areais. Entón, hai, cando xa se fixe na cartografía, porque eu só che mira, ti faz unha reflexión e eu unha invitación. Invítote a que entres na páxina do Concello de Vigo. Podes entrar en turismo, podes entrar en outras. E ves as praias. Bueno, pois que loita, porque cada vez hai que chamar a medio ambiente ten un nome, turismo ten outro. E que simplemente para corrixir todo iso necesitas unha mañá inteira e para poñelos de acordo. Estou lembrando que mesmo no caso das zonas recuperadas do Baluarte hai unha casa, un proxecto moi chulo, se con as zonas da Fontaguiña. Fontaguiña é a outra. Sí, é un pequeno modelo cando se puso o nome. E cando se reivindicou como praia naturista, hai xa uns cantos anos, foi praia da Fontaguiña. Da Fontaguiña. Cando non é Fontaguiña. Esa outra. Ben, pero iso sabemos que é un traballo que se, vamos a ver, é concienciar, ademais se aos cativos os estamos concienciando e dándolle eso ou pretendendo dar a denominación exacta, aí esas xeracións sí que poderán ser quen cando sexa posible a recuperación dos nomes propios e a eliminación de las sirenitas, de los olmos e demais. Entón, nese traballo, cando sea cartografado, cando haxa unha cartografía na que beban turismo, estatística, cero de etcétera, que estea xa a que é, aí se eliminarán esas cuestións e é no que estamos agora nese momento. Sí, perdón, super precisamente sobre o tema das praias, non, de Vigo. Ten unha cuestión que muchas veces pois nós os aborígenes os nomes de sempre. Logo resulta que desde aí que os bañistas salle de outros nomes distintos, como por exemplo las barcas. Se hai aquel de Galicia con unhas barcas, estás interrumpando a forma realmente propia, a patrimonial que é Fontaíña, non? O tema que hai que ter cuidado tamén. Por eso esa necesidade de anais de tela xa ven e sobre todo non andar, porque hubo un momento en que esa evaluarte, esta non sei que, fixalas e fixalas a para sempre, que iso é necesario. Claro. Porque se un día lle dice a alguén boa praia de Baluarte, non saben. Vas a Fontaíña. Bueno, aí hai un elemento que aparte deses paneis tamén, vamos a ver, para nós, para a recuperación de toponimia tamén que axudou bastante foi Vitrasa. Con Orobao, por exemplo, con Valadares e demais, Vitrasa axudou bastante aí nese caso. Para non... querías... Non se pregunta apuntar... Para non monopolizar coas praias. Baluarte, e que aí creo que o problema veo, porque realmente o Baluarte é unha praia tan pequena que muita xente non a recoñece como praia. Porque hai unha comisión de perrones de é que é un cachiño. Vos tenes áreas de marina. Non son as de áreas. Áreas ao final. Faláis antes da utilidade da toponimia, para nomear novos ruegos que claro, que foron as eran rurais para pasar as urbanas. Faláis tamén de como que non supuntar en moitas zonas da cidade a toponimia tradicional con un nome de provincias, de Maxaros, de calquera cosa. Entón, como facer agora? É moi complicado agora convertir esas ruas, pasar que pasen a denominarse como topónimos tradicionais, podes empezar polas ruas principais e pouco a pouco, un cambio gradual sobre... A pasada toda que está aquí, porque iso é unha cuestión que xa formulamos dende normalización, que a vais collendo, sempre copiar e vos, collendo o exemplo que tiñades vos de antigamente e tal. Eu, por exemplo, hai unha que veréis sempre, que cando vou por da Rúa Tarragona sempre digo que baixo polo camiño de Pousafoles, porque ese é o camiño de Pousafoles, que subía aquel cachiño, baixaba despois para o Castaño. Entón, esa era unha iniciativa que se lle presentou
porque, dende logo, eso é unha decisión política. Eso foi unha iniciativa que se presentou xa hai tempo, non foi adiante, volvemos presentar agora nesta nova etapa, outro día nunha reunión do Consello Social e da Comisión Cidadá. E, bueno, pois eu creo que neste momento posibilidades, desde o punto de vista reais, poucos. Tería que ser máis, ou a mí por lo menos vexo que non habería posibilidades ningunas. Tería que ser máis unha iniciativa, volver outra vez a facer ese chamamento ás federacións veciñais, ao movimento veciñal, nesa reivindicación, e entón poder, cando menos dar ese paso de rotular, ademais así se quitarían esas placas de latón que hai de Barcelona e tal, quitaríamolas, poderíamos poñer un xeitiño máis curro e poñer as denominacións propias. Agora non é o momento máis axeitado por a situación económica que viven os concellos, pero eu creo que sí que pode ser algo no que se pode ir traballando, porque malo será que non... Bueno, agora non chove, non vai escampar nunca, pero bueno, cando menos que cando veña un tempo mellor que poidamos ir vendo esa posibilidad de recuperar a denominación propia. Pero vexo para longo me ofiáis, que dirían algúns. Sí, hay cosas muy simples, como por ejemplo Tomás Alonso, que decía Peniche que se está perdiendo la parte de arriba de Peniche. Con relación a Peniche, mira, cando foi o tema de Mar de Vigo, do auditorio, nos mandamos un informe que dicíamos, a máis o tiña estudado Iván Sestal, que se fixo dende a universidade, máis dende a normalización lingüística, pois que se chamase eso. Pero non, pero é que hai algo que eu antes comentaba, os xuizos de valor sobre a lingua. E hai moita xente que ten neste momento máis poder do que se debería, que ten moito xuizo de valor sobre a lingua. E entón non hai cuestións que non poden ir adiante por iso. Mar de Vigo, que así é máis armónico. Cando menos é armónico. Armónico, non se mete con ninguén, non é o Mar de Vigo, é Mar de Vigo, armónico. Para que liar a Gloria Lago e outras máis? Só quería saber se o material que amosaba das unidades didácticas está tamén colgado ou estas son soportes? Non, estas son ese soporte, pero, vamos a ver, eu trouxemos dúas que deixarei aquí. Non teríamos problema de normalización, que non sei de onde ves de Vigo, pois mira, ves polo Concello podemos facer para copiala. Deben de quedar 6 ou 7 só e poderíamos darlo. De todas formas, todos os centros de ensino de Vigo teñen. Non sei se estas non es vale, porque moitas veces non chegan ao profesorado, quedan guardados un queixón, pero ter teñenos.